Vaite a Aplicativos, Son e Vídeo, Audacity. Se che sae ese aviso podes facer clic no botón de aceptar. Para gravar a túa voz, só debes facer clic nese círculo vermello. Grava o resumo do texto que acabas de ler. Cando remates fai clic no cadrado parar ou stop para deter a túa grabación. Para gardalo vaite a Ficheiro, Export, que quere dicir exportar. Exporta as MP3, que quere dicir exportar como MP3. Escolla a ubicación para gardar o teu arquivo. Eu vou no gardar no escritorio. Ponlle un nome ao arquivo. Lembra usar un nome que te axuda a identificado. Por exemplo, nome e apelido, o curso e nome da actividade. Poderías tamén completalo máis cunha data se queres. Xa podes saír da aplicación facendo clic en Ficheiro, Saír. Fai clic en unha mensaxe emerxente porque xa gardaches o arquivo en formato MP3. Atoparás o arquivo no escritorio do teu ordenador se fixeches como a min.